Benvidos. A Deputación, a través de Suplusa, aproba a maior operación de xeración de emprego dos últimos 20 anos para a comarca de Lemos. Suplusa asinou un convenio con Apacar que permitirá levantar en Monforte a maior empresa de formigón do noroeste da península, que xerará 100 postos de traballo. Outras novas en titulares. Comezamos. Esta semana comezou o curso personalizado Burela co seu comercio, no que participan 20 comerciantes da localidade mariñá. Entre os seus fins está a de mellorar as capacidades comerciais dos seus negocios. E visitamos hoxe en Chantada unha empresa de bebidas moi especial e con gran tirón a nivel internacional. A Custom Drinks, máis coñecida por Sidrería de Galicia. Nuns intres falamos cos seus responsables. Proposta cibernética para o próximo fin de semana. A Ludus Party convertirá Lugo na capital nacional das novas tecnoloxías. A cita digital atraerá a cidade a cientos de internautas chegados de distintos puntos do país. A Fundación TIC asinou convenios de colaboración con 12 asociacións deportivas da provincia para difundir o seu labor. E reta final para a semana do Festival de Jazz en Lugo. Os aficionados a este xénero musical rendéronse ante o mellor do jazz internacional. A Capela de Santa María de Lugo acolle por primeira vez en Galicia a exposición Leonardo da Vinci e a música, unha mostra que percorreu as salas internacionais de maior prestixio en cidades como a Italia, Francia, Japón ou México. A creación de emprego é unha das principais apostas da Sociedade Urbanística Provincial, dependente da Deputación para 2011. Suplusa vén de aprobar por unanimidade de traballo. Será a través da xestión do solo necesario que terá un prezo moi competitivo. Ademais, a sociedade aprobou o presuposto para 2011 que é de 7 millóns de euros. A esta cantidade hai que sumarlles os 12 millóns destinados á creación de 10 residencias e centros de día, que se executarán nos primeiros meses do ano que ven. A Sociedade Urbanística Provincial será encargada de localizar e xestionar preto do polígono industrial de Monforte a parcela de 100.000 metros cadrados que necesita a empresa Pacasa dedicada aos prefabricados de formigón. O prezo do solo será moi baixo e competitivo, xa que Suplusa non obterá ningún beneficio. Buscando, ademais, de localizar ese suelo finalista, é dicir, suelo, unha superficie determinada e unha empresa determinada xa que asume un compromiso de localización. Non? Fronte ás actuacións de onde se fai un polígono industrial, despois se espera a que chegue ese cliente final do suelo. Este convenio que se asinará nos vindeiros días beneficia a unha comarca que está perdendo poboación e capacidade económica. Esta operación, cando se culmine e se termine, pois probablemente producirá para Monforte, eu creo que nunha única operación, pois probablemente a maior generación de empleo dos últimos 20 anos. Ademais do convenio, Suplusa aprobou o orzamento para 2011, 7 millóns de euros, os que hai que sumar aos 12 millóns do exercizo 2010 destinados á creación de dotacións sociais, que serán executados nos primeiros meses do vindeiro ano. En a que se continuará con esa faciana nova, con esa porta que queremos abrir hacia as novas operacións que poden generar empleo e, sobre todo, contribuyen a un fin importante da Diputación Provincial, que é combatir o envellecemento, combatir o despoblamento, generar empleo nos concellos máis pequenos. Segundo anunciou o presidente provincial antes de que remate 2010, decidiránse as localidades nas que se construirán estas dotacións. Con respecto aos polígonos industriais, próximamente quedará rematado de Castro Verde, comezará a ampliación dos acibros en Chantada e licitarase de Paradela. Unha boa colocación do produto ou unha boa iluminación son, segundo os expertos económicos, estrategias comerciais claves para incrementar as vendas dun negocio. Estas foron precisamente algunhas das directrices que se impartiron na primeira semana do curso Burela co seu comercio, o programa formativo que ofrece asesoramento personalizado da man de expertos económicos. A iniciativa financiada na súa totalidade pola Deputación contribuirá tamén a impulsar a economía da zona. Esta é a primeira titoría persoal que realiza o experto económico nun dos comercios participantes do curso. O primeiro contacto consiste en avaliar in situ a situación actual do negocio para crear estrategias comerciais adaptadas ao mesmo e convertelas no futuro en oportunidades económicas. Suma de clientes, suma de ingresos. Son números todos. O sea, asegurar el futuro. Os comerciantes recibirán 250 horas de titorías individuais durante 6 semanas, unha das partes do curso que máis valoran os participantes.
Apunteime porque estudiei todo en teoría, pero quería velo máis logo orientado ao meu negocio, porque fan tutorías personalizadas, onde enseñelles o meu local e deu-me ideas, díxome no que fallaba, o que estaba ben. Como eres individual, tratante a ti sola, é como ter, imagínate, un asesor solo para ti durante esas horas, e temos tutorías todas as semanas. Eso, nin o teu propio xestor che dedica ese tempo, sabes, dedícase ao máis básico, moitas empresas, así, bueno, estou moi contenta. Outro dos aspectos que destacan é a confidencialidade. Ao estar solo co asesor podes, digamos, contarlle algúns detalles máis que nunha reunión global ou nunha aula global como pode ser hoxe, pois non saliría a luz. Pero ademais da formación persoal, o curso completarase con clases teóricas conxuntas. Esta semana desenvolveuse a primeira dedicada ao marketing, pero durante mes e medio coñecerán as vantaxes do uso das novas tecnoloxías, a arquitectura empresarial e a parte grosa das finanzas. Son formaciones que se están impartiendo por muchas partes de España y América. Tienen una importancia vital para formar a todos los participantes mejor en una serie de materias imprescindibles para el comercio. Ademais, a formación é totalmente gratuita, polo que para eles trátase dunha oportunidade única. Estás aprendendo que si te enseñan marketing, que si te enseñan finanzas, que si escaparatismo, que si, vamos, un poquinho de todo. E tú si queres aprender todos eses cursos e tens que pagar por eles, pues supoño que terá un coste moi elevado. Yo creo que es muy bueno, va a ser muy bueno, nos ofertan esta posibilidad y por supuesto yo si puedo la cojo y encima pues he sido aceptado y me parece y lo creo como muy bueno, una experiencia y esperemos que como buen resultado. A Mariña Luguesa ocupa o 25% do pequeno comercio que existe en toda a provincia. Sarria ve cumprida unha bella demanda dos seus veciños. Desde a pasada fin de semana conta con novo campo de fútbol de herba artificial na Ribela. Os principais beneficiarios son os máis de 200 nenos que compiten nas distintas categorías do Sarria Sociedade Deportiva. Isto foi posible grazas ao investimento de 450.000 euros realizados pola Deputación, que tamén destinará 1.400.000 euros para a construción da piscina climatizada. A inauguración do novo campo celebrouse por todo o alto ca presentación dos 11 equipos do Sarria Sociedade Deportiva, nos que xogan máis de 200 rapaces. Garantiza que todos los niños de Sarria, todos, puedan hacer la práctica del fútbol deportivo. Por lo tanto, agradecimiento a la Diputación, a su presidente, al área de deportes de la Diputación, porque han hecho posible que una demanda histórica de Sarria hoy sea realidad. Ademais do césped de herba artificial, a actuación da Deputación incluiu novas porterías, banquillos, banderolas de sinalización, redes para evitar perdas de balóns e 4 torres de iluminación. Cumplimos co compromiso que adquirimos xa no seu día, no mes de xuño, cumplimos con esta xente que temos detrás, que é para quen traballamos, para todos os rapaces, para o futuro da mocidade, para o futuro da xuventude de Sarria. E ninguén mellor que os pais dos nenos para valorar o antes e o despois deste campo. Estaba todo cheo de barro e todo, bueno, nunhas condicións, viñan os pequenos á casa, pois pareceme que facía moita falta po pueblo de Sarria. Genial, los niños pueden jugar en el invierno sin problema. O novo campo, que sustitúe o de césped natural, é de 100 por 60 metros e integran 2 campos de fútbol 7.